A Garda Civil detivo a un perruqueiro de Rianxo que presuntamente vendía droga aos seus clientes. No seu establecemento incautáronse de 23 bolsas de cocaína e 2.445 euros en efectivo. O equipo de investigación da Garda Civil de Boiro detiña o sábado a DTF, de 31 anos de idade, veciño de Rianxo, como presunto autor dun delito de tráfico de drogas. Os feitos iniciáronse no marco da operación Perruquei pola Garda Civil a raíz de varias sospeitas de que nunha peluquería de Campo de Pazo en Taragoña se podería estar establecendo un punto de venda de droga. Unha vez efectuado o rexistro, atoparon 23 bolsas de cocaína, as cales daban para 55 doses, e arrosaron un peso de 13,82 gramos. As sustancias atopábanse dentro dunha carteira oculta no establecemento. Posteriormente, atopouse outra carteira metálica que portaba no seu interior 2.445 euros en billetes de 500, 200, 100 e 50 euros. Como resultado da investigación, puídose saber que parte dos clientes mercaban ao detido as súas doses de cocaína á vez que acudían a realizarse un corte de pelo. A droga aprendida podería acadar os 1.095 euros no mercado. As dilixencias son entregadas nos xulgados de Garda de Padrón.